Estamos preocupados pola evolución do que é o Covid en Ribeira, xa son moitas semanas no que a incidencia non baixa, que estamos nunha incidencia que sempre roza os 200 aos 7 días, que é un indicativo, pois eu creo que bastante fiable de como vai indo, e lóxicamente nos preocupa porque eso está incidindo en un sector que o pasou moi mal, como é a hostelería. Nós creemos que en estes momentos a hostelería é un lugar seguro, ao que debemos protexer, pero témolo que protexer ca nosa actitud, non? Ruiz referiuse tamén ás últimas actuacións da Policía Local, que tivo que acudir a varias zonas do municipio a disolver festas e macrobotellóns, que estaban a incumprir as medidas sanitarias en vigor. Eu creo que ese tipo de actitudes pois non axuda porque xa non só é o feito de congregarse xente, que se congrega xente que non mantén as distancias de seguridade, que non ten ningún mascarilla e, polo tanto, creo que eso está influindo dunha forma moi importante en non poder reducir o que é a baixada de incidencia. O Concello, a súa Policía Local, ten orden de intentar pois que todas estas manifestacións que creo que se producen de xóvenes co botellón, pois que se poda limitar ca nosa acción.